En colaboración co Colexio Cernadas de Castro, o Concello de Lousame desenvolverá unha campaña de sensibilización con motivo do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Baixo o título Quérenme ben e tomando como referencia a tradición de esfollar unha margarida, pretenden poñer de manifesto as diferenzas entre as relacións sans e as tóxicas. Facer unha gran margarita, non, con moitos pétalos, e vai a ser quérenme ben ou non me queren ben. Entonces, o que pretendemos é pois que escriban a poboación de Lousame e todos aqueles que queiran, que escriban en un pétalo dunha margarida unha frase que eles consideren, non? Pois cando alguén me quere ben ou non me quere ben. Entonces, van a facer eso no colexio e tamén invitamos a toda a poboación, aos veciños e veciñas de Lousame a que o fagan e, como sempre, a través das redes sociais. Poderán participar compartindo unha frase relacionada coa campaña, co cancelo Quérenme ben, etiquetando o Concello de Lousame. No caso de non ter redes sociais, poden participar enviando un WhatsApp ao teléfono 689 126 385. Dispoñen de prazo para facelo ata o 29 de novembro e todos os participantes entrarán no sorteo de varios premios. Pois ao finalizar a campaña vanse realizar 3 sorteos. Un vale de unha cea para 2 persoas, a quen participou compartindo a campaña, ou un vale de unha cea para 4 persoas entre quen participou de xeito individual, compartindo a súa frase co hashtag quérenme ben, quérenme ben ou non me queren ben. E o tercer premio ao que poden optar é un vale de material deportivo entre os grupos, este é para grupos, aulas, entidades, etc., que participaron compartindo as súas frases. Ademais da campaña, o propio día 25 celebraránse os actos institucionais diante do Concello, coa lectura dun manifesto e a confección dun xardín simbólico coas margaridas elaboradas polos escolares de Lousame.